A idea de organizar este certame partiu da Asociación Barbancesa da Axuda e Solidariedade, co obxectivo de concienciar a sociedade sobre a falla de igualdade, o machismo e a violencia de xénero. É a primeira edición deste concurso, queríamos que era importante, porque por desgracia cada día vese nos medios de comunicación que siga habendo casos de violencia de xénero ou os micromachismos que podemos ver na rúa cada día, entón queríamos que era importante traballar esta temática, sensibilizar e concienciar, en especial a poboación máis nova, de 12 a 35 anos. Teñen que ser traballos en galego, orixinais e inéditos, cun máximo de 1000 palabras, que traten sobre a violencia en todas as súas expresións, exercida sobre mulleres, a igualdade entre mulleres e homes, e as súas liberdades e diversidades sexuais, e todo relacionado con esta temática. O Concello colabora na concesión dos premios, que consistirán en lotes de libros e cheques regalo do comercio local. Son dúas categorías, unha categoría xuvenil e unha categoría adulta, de xente de 12 a 16 anos, e colabora o Concello otorgando os premios. Trátase de 2 premios por cada categoría, 2 premios en cheques de compra no Concello da Pobra do Caramiñal. Os interesados en presentar os traballos dispoñen de prazo ata o 10 de novembro. Poden facelo a través do enderezo electrónico da asociación. Os traballos deben ser enviados a coordinador.abas.asoc@gmail.com en 2 documentos. Nun documento irá o traballo cun pseudónimo e noutro documento aparte irán os datos.